Estamos en Petín, estamos con Piquico, que ven por primeira vez a esta Marco Petín e sin dúbida está na que é a calle por excelencia que nos gusta os petineses. Contanos un pouquichiño, Piquico, que é o que traes aquí, que é o que che produce sacar todo este arte para fora? É o que estou facendo últimamente, que é interpretación sobre o entroido. E, bueno, neste caso, está saindo na cámara, son óleos ou son acrílicos, que xa teñen uns anos. E o último que estou facendo son este tipo de escultura, que é escultura funcional. Esta, por exemplo, son os personaxes do norte de Portugal, que non recordo agora o nome. Ai, son estes que son tan, os dos cornos que son tan diablos, os diablos de... Non, diablos de Luzón, non. Non, Hai, non me acordo agora, non teño moi mala memoria. Bueno, o material que traballo, neste caso é madeira, este é un pote de darlle comida aos cerdos. Dinlle a volta, cortei, un pouco reciclando as cousas. Sin dúbida, unhas boas ideas. Bueno, aquí temos o boteiro de Viana, non podía faltar. E quizás o que máis impresiona dentro desta mostra do teu arte que trouxeches aquí son estas figuras funcionais, non? Que ademais teñen un significado que cando cheguemos non lo vas a contar. Aquí temos outro boteiro como en 3D, non? Fai o efecto de que estás aí vendo en 3D sin ser en 3D algunhas veces. Sí, bueno, ten profundidade, partes como que salen fora e que se meten dentro, ten profundidade. E aquí temos a Manoli Vicente, que fai algo de poesía, non, Manoli? Escribo un pouquiño de todo, poesía, narrativa, ensaio, un pouquiño de todo. Queres contarnos ou lernos unha pequena poesía? Por que? Tú tamén te basas no entroido de... A ver, si eu quixen facer algo con parte da obra de Piquico, inspireime en 9 cadros e compuxen 9 micropoemas, un por cada cadro, que unín finalmente nun poema completo. Lemos un pouquichiño desos poemas, pareceche? Sí. Empezamos casi por polo primeiro, que enfocando a imaxe, que saen aí como unhas casiñas nunha man. Gabeliña de casas que lucen como estrelas na man do goteiro, anuncian aos ventos que fuxen que o entroido anda preto. Estandartes dun tempo festeiro, baixo paraugas da troula xurden os dous lardeiros. Reía máscara ca súa boca de fume, espantando os espíritus do averno. Deuses de carne tañen redobres, esquecendo a escuridade do inverno. Deus remeiro que cruzas as augas, detén o reloxo do tempo, porén non hai dores nin vaguas a carón da tua monca feiticeira. Imos de entroido a Viana na nosa mula, morra a pena e a xenreira a carón da romaría da comparsa que comeza. Manoli, vamos deixalo aí para que veñan e te escoiten e o vexan, porque ademais teis un vídeo que se pode visionar. Se está aquí Manoli, vai facer como a nós, non? Vas nos ler esta fermosa poesía. Moitas grazas. Seguimos, Piquico, deixamos aquí a Manoli, que os seus poemas ben chulos, e temos aquí estas obras inspiradas no entroido ben funcionais, non? Pois, sí, este é o felo. O felo de Logras, que, bueno, que hai xente que non os conoce, non? Que en Galicia, se a mellor queres enfocar o mapa que sí, vamos ali. E fixen esta composición con todos os entroidos de Galicia. Mellor falta algún, e faltan personaxes, pero, bueno, para identificar onde hai personaxes, non? Bueno, pois saber como, sobre todo aí na provincia de Orense. Sí, claro. Aí temos o triángulo máxico, non? O triángulo máxico é o de Berín, o de Xinzo e o de Laza. Sí. Aí o de Viana e o de Manzaneda, que tal, o que pasa é que xa, digamos, o máis conocido. E basándose neses entroidos, pois fais aquí unha estantería co felo,
Que máis cousiñas temos? Este, por exemplo, Sí, mira. a modo así de curiosidade. Sí, sí. Non, este é outra escultura que che seguía ca vista. Esta, se colles a cámara Vale, vamos, sí, sí. centrada, vas Vamos de un a lado, ver, vas vamos de a ver. outro e sigue ca mirada donde vayas. Ai, sí. É que como se isto que estuvera Sí, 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 sí. ¡Oh! vida interior. ¡Qué bueno! Bueno, y estas cosas como... Vamos, aseguramos que os ollos están fijos. Sí, non lle metí ningún mecanismo por ahora, pero Uy, pero é impresionante. Ideas sobre a marcha. É impresionante, Piquico. e bueno, en principio eu xogo eso con distintas madeiras. E, bueno, son obras que teñen moito detalle, teñen moito traballo, non? E depois os acabados pois, son, neste caso, todo papel de parede, policromía, e depois a madeira, normalmente, pois tamén acabado que intento que a propia madeira Sí. diga o que expresa, non? A madeira elíxela ti personalmente ou que che ven valo tallando. Sobre a marcha, teño no talleres distintas, Aquí temos un peliqueiro, non? sí. O peliqueiro, bueno, recordamos que é do entroido de Laza, a figura Neste principal, caso, dime. aí tú reconoceche. Sí. Porque, bueno, se te fixas aquí, Ah, vale. a máscara está debaixo. Pero eu que fixen é meterlle a propia máscara do boteiro dentro da parte de arriba, que non me acordo como se chama, se chama pantalla. A pantalla, sí. Pantalla que se chama. E bueno, claro, aquí teñese que ver só dun lado, pero en realidad podese ver, son para ver desde todos os puntos de vista. Entonces tenemos que poñer nunha casa como se fosen unha pequena rotonda. Sí, que se pode circular ao redor Están delas. feitas para ver desde un lado ou desde o Sí, sí, sí. Outras, mitas desas están feitas para que se vesen desde Bueno, e esta mesiña tan chula que sei que ten luz, de que entroido é? Este do de Iroas, que está ao lado de Ourense. E bueno, ves que está aí o enchufe. Sí. Está sin enchufar. Bueno, creo E aquí vai que a luz é superficial, que o importante é o que se veía aí, además Bueno, pero cuando está posta así en algún sitio donde a mellor non hai moita luz, pero que enfoque, Sí. pero que se note, gana. Bueno, ya a figura creo que ten máis sentido, que ten máis historia, máis que historia, un relato é esta, non? Sí, bueno, é un relato distinto. Eu este chamolle entroideiro, o entroideiro, non? Porque si no entroido pois é unha época de crítica e de mofa, non? A parte de espiritual e con contenido pois natural e, bueno, sería largo de contar. E entón, pois, claro, intenta representar o poder, non? E entón, o poder está representado por unha barriga e despois, ao redor dela, como cabeza ten unha boca aberta en forma de váter, onde sale unha lengua bífida con un billete de 1.000 euros. De 1.000, claro. O doble de usura, non? O doble dos que desapareceron. E os chourizos, claro. Ajá, claro, evidentemente. Para meter máis detalles, puxenlle aquí unhas monedas a modo de botóns e depois unha flor feita con monedas, creo que son de 50 céntimos, para que a belleza dunha flor que a convirten en dinheiro, non? Entón, porque é unha metáfora que penso que é bastante gráfica. E aquí outro detalle. Pois están, hai libros, por aquí arriba tamén, con distintas frases que están en distintos idiomas, pois indicando frases que teñen sentido, que me chamaron a mí moito a atención, non? E que expresen un poquinho o que quere dicir a figura. Pois, Piquico, estante aguardando, eu creo tamén para outra entrevista. Muchísimas gracias por atendernos, muchísimas gracias por explicarnos a túa obra e seguro que has de volver a Petí. Bueno,
Gracias. Estuve en Santo Lucía, aquí.